O presidente da Deputación de Lugo, José Tomé, acompañado do deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, e do alcalde de Láncara, Darío Piñeiro, visitou este venres varias obras financiadas pola institución provincial neste municipio. O percorrido comezou coa supervisión das intervencións levadas a cabo na rotonda de entrada á Pobra de San Sillao e na rúa López Quiroga, onde sobresae o mural Homenaxe ao Ferrocarril, obra do artista Diego As. Dende alí, a comitiva, acompañada dun grupo de veciños e veciñas, visitou os traballos levados a cabo nas rúas Río Neira e Alfonso Cela. Xa na Casa do Concello, o mandatario provincial asinou co alcalde de Láncara un convenio para acometer a mellora de camiños de acceso a varios lugares de montaña das parroquias de Santiago de Cedrón e Vilouzán. O acordo, por un importe total de máis de 140.000 euros, recolle tamén a adquisición dun vehículo adscrito aos servizos municipais. José Tomé felicitou a Darío Piñeiro polo cambio positivo que experimentou o Concello dende que el accedeu á alcaldía. Estamos recorrendo agora unha serie de rúas, outros días xa teño ido polas parroquias tamén, a ver outras cousas que fixemos nas parroquias, desde locales sociales a pistas, en fin, outras actuacións que fixemos nas parroquias, e hoxe, pois, aparte de ver o que fixemos recentemente, e que, por certo, quedou moi ben feito, e tamén teño que dicir que fixen unhas sugerencias que espero que tomes en consideración de cara ao futuro, pero, sobre todo, o que temos é que poñer en valor o que acabamos de asinar para seguir facendo cousas aquí en Láncara e o meu compromiso de seguir colaborando dentro do razonable, das posibilidades. Convenios para as calles importantísimos, vamos convenios para comprar maquinaria tamén, vamos tantos convenios e tantas que a verdade xa perda a emoción. É que ando polo Concello só vexo Diputación, que non vexo un cartel de Xunta, non vexo nada de Xunta. E teño ilusión por firmar un convenio. Me dá igual a cantidad, pero un convenio. José Tomé aproveitou ademais a visita institucional para comprobar como se está a desenvolver o programa tecnolóxico Impulsa TIC, que promove a Deputación. Láncara, que recibiu 85.000 euros, é un dos 52 concellos adscritos ao proxecto que apoia a transformación digital dos concellos e facilita equipamento tecnolóxico para axilizar as xestións municipais. A visita rematou na estrada que pasa polo campo da feira da Pobra de San Sillao, que está previsto asfaltar dentro do Plan de Estradas Provincial.